Episodio número 5 das aventuras de dous galegos ou tres locos perdidos en Berlín. Imos de presentar ao galego número 1, que é o galego Toni de Damas. Explícanos, Toni, como buen arquitecto que es, ¿qué es esto que podemos ver ahora mismo ahí? Bueno, esto es Ladón. Ladón. Sí, están los emperadores de Rusia y de los reyes de aquí. No sé si... Los König y los Kaiser, ¿no? Ahí. Los Kaiser. Frederici, Enrici, por ahí. Sí. Tiene unas tumbasas que te cagas. Y aquí a outro lado temos ao segundo galego, ao gran Miguel, que nos vai explicar tamén que edificio é este que aquí. Pues isto é unha pila de pedra ben posta. Había uns albañiles que te cagas. Vamos a ir arrancando para que se vexa o Museo de Arte Contemporáneo tamén, que está diante. Estou arrancando el segundo, isto é complicado arrancar el segundo. Este é o famoso carril bici. Aquí non se pode meter nin Dios, ni pitas. E se teñen que apartar. Aí veñen os galegos. Aparte, señor, que este meu carril, como aparta aquí, as bici, citas unha bicicleta, eres o rei. Mirad que bonito a plaza esta, que aparte de diante do Dom e o Museo de Arte Contemporáneo, donde outro día estuvemos vendo a Nefertiti. Todo esculturas de Monero, estos días, non sempre. A ver si... Nefertiti. Próxima parada, Museo do Holocausto. Ata despois, amigos. Número 6 deste noticiario. Esta é a porta de Brandenburgo. Xusto ali diante estaba o muro de Berlín, ahora vos enseñamos. Aí podemos ver a un ficticio ruso e americano diante dun caballo de botero. Non sei se cobran. A porta de Brandenburgo, zona peatonal, sempre chea de xente. Tiroles tocando. Una rubia sacando fotos. Tiroles tocation. E onde van os galegos? Perdín os galegos. Wow, vounos buscar que os perdí. E logo a ver como seguimos as aventuras dos galegos e os galegos.